Boa tarde a todos. É uma grande satisfação hoje celebrar o Dia Internacional da Mulher cá em Lisboa, numa atividade associada pues, aos arquetipos femeninos, alguns arquetipos femeninos da obra de Shakespeare. Geralmente nós todos os anos facemos alguma atividade filosófica ou cultural neste dia, ou dias muito próximos, en comemoração, e decidimos escolher un pouco a personaxe e a literatura, a obra de William Shakespeare, porque verdadeiramente ele é un mestre dos mestres, e non só a nivel poético ou teatral, mas tamén a nivel filosófico e a nivel da profundización humana que faz tan abisal respecto á psicología, respecto ás situacións da vida, respecto a todo. A estudosos, por exemplo, o profesor Gina Rayadasa, que dicía que a mente de Shakespeare é como se fose un diamante, onde cada imagen aparece con 1000 facetas. Cualquier problema da vida que seja presentado, que pensen que 36 obras de teatro son moitas, aparece excelentemente tratado. Por exemplo, há un filme sobre Eisenhower, este general que ficou como general en chefe de todos os aliados na Segunda Guerra Mundial, e están a ver unha obra de Enrique V de Shakespeare, os comandantes que traballaban con él e demais, e depois de ver a obra dicen: Deus santo, pensou en todo, a guerra está tratada en todas as súas dimensões, desde todas as perspectivas, son unha obra de teatro. Ben, o mismo que sucede na guerra sucede no amor, máis no amor, porque quizás o grande alento, o grande impulso da obra deste autor sella o amor. O amor aparece en muitísimas das súas obras, e a guerra e a política tamén, quizás, o poder, os misterios do poder, mas se tivésemos que falar da temática do amor e da temática do eterno femenino, das personaxes femeninas, vamos a ver que aparece é o que máis. Há un filósofo do século finais do XIX, principios do XX, que foi un grande ideólogo, que foi John Ruskin, e ele dicía, ele fez moitas conferencias, moitos estudos, foi dos oradores máis célebres de Inglaterra durante quase 20 anos, e ele dicía que as personaxes masculinos en geral, quizás salvo Enrique V e algún outro, mas en geral, as personaxes masculinos na obra de Shakespeare están como a facerse, están en construción, ou seja, non son arquetípicos, non son personaxes definitivas, mas que están como en construción, e moitas veces ou son dependentes. Se ve moito ben na obra de Romeo e Julieta, por exemplo, onde Julieta é o grande sol e quien faz de lúa, neste caso, é Romeo con a súa mutabilidade. Pois en geral nas súas obras, e é verdade, concordo con ele, en geral nas súas obras as personaxes masculinas están como nun proceso de construción, se están a facer. En cuanto a personaxes femeninas, en geral, son definitivas, o sea, son químicamente puros, son elementos tipo arquetípicos, representan poderes da alma, da natureza, representan arquetipos, representan elementos que non se pode ir máis alén naquilo que representan. Na Lady Macbeth, a cual se va a falar máis para frente, é o instinto de poder asociado a maldad e a posesividade levada até o extremo. O se falamos, por exemplo, de Hamlet, Ofelia, que é a grande víctima da obra de Hamlet, pois aparece como a representación da inocencia, mas a inocencia tan frágil, porque a inocencia ainda non é pureza, que é quebrada en 1000 pedazos e termina finalmente loca. O si pensamos, non sei, na Marina, por exemplo, de Pericles, Príncipe de Tiro, representa tamén unha pureza, ya non é inocencia de pureza, é unha conquista definitiva aí. O sea que son personaxes químicamente puros, son arquetípicos realmente. Non son sempre arquetipos no sentido platónico da palabra, onde todos están no reino do ben, algunos que están desde a sombra, desde as trevas, mas, como Lady Macbeth, mas todos eles son personaxes que son moito, non son moito fortes. A palabra non é forte, a palabra sería, pelo menos na interpretación que eu doi a este termo,
químicamente puros, son elementos reales, no amisturan eles, son verdaderamente, son lo que son. Y esta fue quizás a causa o a idea principal de poder dedicar unha charla, unha exposición e depois tratar algunhas das personagens femeninas de Shakespeare para ver as diferentes facetas do femenino, diferentes elementos da psicología, do carácter, da visão da vida, de diferentes aproximações. O mundo das ideas, como dicía Platón, é un mundo de imagens eternas, de formas eternas, mas nele há unha variedade tan grande como pode haber na nosa natureza material, unha variedade infinita. Hai miles de brillos que podemos entender neste caso no eterno femenino que nos van a poder permitir aproximarnos a arquetipos, a significados moito profundos. No Renacimento, que cando encontramos a Shakespeare no final ya do Renacimento, neste caso o Renacimento inglés, há un retorno de novo ao clásico, un retorno de novo a dar o papel fundamental tamén á muller, a liberarse un pouco porque tamén non é fácil de unha inercia arrastrada de moitos séculos, pues, mudar de un día para outro, mas a liberar o pensamento dos grilletes teológicos que viene a muller quasi como un animal sin alma, porque esa é a visão teológica. A muller era ou un anxo ou un diabo, ya está, era todo moito simple. O sea, ou un anxo que nos leva a Deus ou un diabo que nos arrastra ao mundo. Eles dicían demonio, muller, demonio, diabo, muller, mundo. Eran a tríade inferior que arrastraba as almas para baixo. Evidentemente esa visão do mundo totalmente machista, medieval, retrógrada, que non permite o desenvolvimento natural da alma humana, pois foi nas obras do Renacimento, nos diferentes autores, foi moito combatido. Comezan a aparecer mulleres que ten escolas de filosofía, mulleres que interven na ciencia, nas artes. Há unha recuperación da tradición clásica. E, en termos filosóficos e en termos literarios, comeza a aparecer de novo o protagonismo da muller, o lógico, o merecido, o natural. Pensé que naquela época en Inglaterra hasta de reina Isabel, que foi a que creou prácticamente a Inglaterra actual. Pensen tamén que a obra de Shakespeare é moito misteriosa. Primeiro porque a personaxe dele que coñecemos, que nació en Avon, no Cisne de Avon, que é chamado... Desde o século XIX há unha corrente de moitos autores e de persoas moito ben documentadas. De facto, se ten feito ainda filmes a propósito disso, que defenden que unha persoa, o sea, o William Shakespeare que nós coñecemos históricamente non podía ser quen facía estas obras tan sublimes, con conhecimentos tan profundos dos misterios do poder, da política, das cortes reais, da legislación italiana, por exemplo, no Mercader de Venecia, de moitos lugares que aparecen perfectamente expresados si él non tivese nunca saído de Inglaterra. Ben, ese é un misterio. ¿Quién foi realmente Shakespeare? Eu sempre chamamos Shakespeare ao autor das súas obras, ao autor das que chamamos obras de Shakespeare, independentemente de quién fose ele, si era Francis Bacon, Lord de Verulam, ou si era... Há varios nobres que eran candidatos a ser autor destas obras, mas que terían usado o nomen e como intermediario a un productor teatral para poder dizer o que querían sin ter que dar contas a ninguén ou sin que fosen acusados de nada. Mas ese é un dos misterios que aparecen na obra de Shakespeare. Mas outro dos misterios, outro dos elementos importantes é en que medida el foi capaz de levar a mente inglesa a un nivel de grande preponderancia. Pensen que o imperio inglés, realmente conformado políticamente con Isabel de Inglaterra, mas culturalmente con Shakespeare. O sea, si pegamos unha mão Isabel de Inglaterra na outra Shakespeare, temos realmente os artífices que modelaron unha nova forma de agir políticamente e unha forma de pensar. Pensen que as obras de Shakespeare eran representadas unha vez e outra vez e outra vez, claro, eran maravillosas, eran sublimes, a gente quería representar, se gañaba dinero con iso. E que
fue vista una y otra vez, durante prácticamente hasta el principio del siglo XX, donde surgió una reacción contraria, de decir, está bien, vamos a salir de la. Entonces, durante 1, 2, 3 séculos, donde el elemento cultural más importante eran estas obras, evidentemente esto modeló no solo al lenguaje, que lo modeló, porque dicen los expertos, por ejemplo Harold Bloom, que a linguaje inglesa debe muchísimo a Shakespeare. Shakespeare fue un grande modelador y actualizador da lengua inglesa. No solo modeló a lengua, más modeló o pensamento, modeló una visión heroica da vida, una visión ecuánime, una religiosidad natural. Eso también es muy importante, porque en su obra casi no se fala de Dios, casi no se fala, mas está presente o divino, a luz divina y los valores divinos están presentes prácticamente en toda obra, como Señor dos Anéis. No, Señor dos Anéis no se fala de Dios, se falan dos magos, do poder, da oscuridad, do egoísmo, da bondad, da generosidad, mas o divino está presente de un modo continuo nas súas obras. Isto que sucede nos dramas shakespearianos. Y dentro de las temáticas que en cierto modo revolucionaron a alma de Inglaterra, y a través de Inglaterra, pues no solo su imperio, más de su forma de pensar, que se convirtió en referencia durante varios séculos, pues revolucionaron también el mundo, porque los autores franceses, un Victor Hugo, por ejemplo, fue un grande divulgador de obra de Shakespeare, los románticos alemanes, o mismo en España también. Quiere decir, eso se fue extendiendo y realmente modeló a forma de pensar. Ainda eu creo que nas súas obras há tesoros profundos, muchísimos tesoros para ser explorados. Por desgracia, desde há bastantes anos ya no há o interés, quizás a multiplicación dos elementos culturais ten sido tal que en vez de centrarnos no importante, estamos con moito entretenimiento, mas tamén a forma de expresarse do século XVI non é fácil para nos agora. Quer dizer, cuando alguien nos comienza a hablar como Shakespeare, como llamamos a decir, ¿qué está diciendo exactamente? Tenemos que leer calmamente con un diccionario para seguir os seus raciocinios. Más a temática o elemento femenino o a alma da mujer, o eterno femenino, os valores asociados ao femenino están perfectamente tratados, perfectamente. Vamos a ver algunos, só a modo de un muy breve resumen, porque después minhas compañeras van a hacer, cada una de ellas escogió una personaje y va a hacer una relación, una reflexión, una aproximación a estas personajes. Voy a intentar escoger algunos que no estén los que tenían sido escogidos ya. Por ejemplo, Ofelia, la personaje de Ofelia, la triste Ofelia, en Hamlet, todos conocemos ese cuadro del doctor inglés, un prerrafaelista, Waterhouse, no me lembro que aparece ella fluctuando con las flores, ainda viva, más a punto de ser afogada pelo río. Ela é inocencia, mas é uma inocencia que no llegó a poder conquistar a pureza. Una diferencia entre inocencia y pureza. Pureza es a inocencia reconquistada, o sea, es demostrada. Ahí está, es como oro, ¿no? Que demostró que es puro, que no hay mistura. Mas la inocencia es como un espejo, ¿no? Un espejo frágil, además. Ella, como personaje femenino, representa a inocencia da alma que va a entrar en un mundo y va a recibir todos esos impactos y todas esas presiones del mundo. Entonces tenemos a ella que, por un lado, Hamlet, que es el príncipe de Dinamarca, pues ten relacionada amizade con él, a unos autores que falan que tenían relación, mas eso é absurdo, eso no é propio da época, pero non está expresado na obra. Mas cuando él comienza a duvidar, o después de aparizado, o pai morto, y pensa, sabe, o pai morto dice, o espectro, o rei de Dinamarca, dice que foi asesinado pelo irmão, o sea, pelo su tío, y él comienza a hacer una estrategia para descubrir si realmente el tío asesinó a su pai, pero tanto de ser justiciado. Él está en una situación tan ser no ser, tan inestable, que la trata mal. Él la maltrata. Y cuando ella es usada, o sea, por un lado, o Hamlet no la respeta como debería, o cuando tiene un problema con ella, no solventa el problema, más la desprecia de forma muy violenta. Una de las escenas más dramáticas de Hamlet. Por otro lado, Hamlet, que es un personaje que no es un personaje, es un personaje que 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 es
Ela, por outro lado, por non querer indisporse con o pai, Polonio, que non lembra que se chama, pois ten que participar nunha especie como de mentira para atraer a Hamlet a un lugar onde ele vai estar a observar detrás do espello, e ele se dá conta de que Hamlet se dá conta de que ela, e non ela, e o pai e o Polonio queren manipular a Hamlet para ver que está a pasar con ele. Depois o irmão, que debía ser o grande cuidador, porque os irmãos máis vellos, neste caso o irmão máis vello debe ser sempre quen cuide, quen proteja, quen ampare. A ela se preocupa de ela, a certo modo. Simplemente dá a súa tábua de deberes, junto con os deberes que impõe o pai, un texto moito lindísimo, de tábua de deberes, mas se despreocupa. Entón está sosiña, está completamente sosiña. E cando é rejeitada por Hamlet de forma tan violenta, pois ela se desespera e chega un momento que ela quebra e fica maluca. Ese é un dos personaxes máis dramáticos da obra de Shakespeare. Depois, há unha obra que, non sei como se dice en portugués, a firecilla domada, a doma da bravía, como se dice... Pois, é unha obra que já non se pode representar, porque é machista, tamén é machista da época, como a Fera Domada. A Fera Domada. Na Fera Domada, unha muller é, digamos, sometida pela vontade inquebrantável de un home para que finalmente se converta na súa esposa real, mas que chegue a, si el ve que é de noite, ainda que sea de día, ela ten que dizer que é de noite. O sea, esa é a última prova que experimenta. Cuando vemos esta obra representada, claro, é lógico. Primeiro, ya non é da época, e depois ele estaba a encubrir un simbolismo que ya non ten, o que moitas veces a xente non é capaz de ver. Con o cual, esa obra, fora da época e fora do seu simbolismo eterno, é terrible. E me lembro unha vez en Córdoba, que puso estamos a proyectar obras de Shakespeare, e puso esa obra e todas as mulleres que estaban se levantaron en pie e se foron e me deixaron con a obra sosiña e con varios homens que estaban a ver a obra, porque, claro, está ya fora de época. Mas, si nos interpretamos simbólicamente, neste caso, a personaxe femenino desta obra como símbolo da psique e a psique, e en certo modo o personaxe masculino representa Eros, o equivalente de Eros, no mito de Eros e psique. Vamos ver que nesta obra están moito ben representadas as transformacións de psique, e en certo modo o amor de él a va educando, mas como era unha psique completamente selvaxe e ineducada, porque eso era así, eso é presentado así na obra no inicio, finalmente va educándose, va conformándose até que fica prácticamente soldado, unido, mas ao que sería Eros no simbolismo. Isto é moi interesante porque nesta obra, no final da obra, aparecen 3 matrimonios que son celebrados no momento. Un deles representa a unión por utilidade, ou sea, o home estaba unido a muller por utilidade, por unha fortuna creo que era, unión por prazer mutuo, aparecendo os jovens que se dedicaban, un deles era mestre de música dela, bueno, tiña entrado na familia como mestre de música para poder facer a corte a ela, e finalmente pues, se enlazan, se forman un casal, e depois aparece a relación da protagonista desta obra de Shakespeare con o jovem, con o novo. E é curioso porque nesta escena están representados os 3 elementos que se dicía que eran necesarios na construción dunha obra arquitectónica. Dicía, unha obra arquitectónica na antigüedade se dicía ten que ser bela, útil e firme. O sea, era a tríade, ou as 3 palabras xave para unha obra arquitectónica, que era venustas, o sea, bela, amorosa, placentera, venustas, placentera, útil, o sea, é unha obra feita para algo, non é simplemente para estar lá, e firmitas, o sea, firmitas, utilitas e venustas. Evidentemente, a obra de firmitas, a firmeza é fundamental, mas esa firmeza nesta obra é representada pela perfecta unión entre Eros e Psique. A obra representa así que esta unión perfecta se converte en firmeza. E na obra se ve como das 3, os que se unieron por utilidad están abocados ao sufrimento, necesariamente.
o que se unieron por alegría, por musicalidad, por placer, por vivir a vida máis pelo amor, mas non un amor profundo, pois están destinados a pegar primeiro do mel do amor e depois da amargura do amor. E finalmente, aqueles que se unieron por ir da vida juntos, o sea, de certo modo, por percorrer o camiño juntos, por estar firmes juntos, por ser mellor juntos, por complementarse juntos, por facer unha unidade juntos, esa é a unión permanente. O sea, esa é a verdadeira chave da unión. Un pouco, como dicía o texto do Bhagavad Gita hindú, que falaba disso. A mellor unión é aquela que nace do sentido profundo da vida, non nace ni da autoridade ni do prazer rápido e espontáneo. Ben, aí é unha das visoes do eterno femenino. A outra moito interesante, que chamase Traballos de amor perdidos, onde unha serie de nobres e príncipes, entre eles o príncipe de Navarra, tentan refugiarse nun castelo para poder dedicarse 3 ou 4 anos intensamente a estudos durante 18 horas diarias, para poder, sendo jóvenes, pois son moitos jóvenes, para poder non ter divertimento, non ter ningún tipo de prazer e cerrar as portas ao amor. Entón, eles sosiños e vivendo como camaradas, con esa amizade pues, tan varonil, ¿no? Propia entre homens, pues dedicarse a estudos, pues eso, 3 anos. E tentan cerrar as portas do amor e facen un juramento. Juramos que neste palacio non entrarán mulleres. Juramos que nos dedicaremos a estudar durante os 3 anos tantas horas diarias. Juramos, bueno, facen un juramento. E, claro, foi terminar o juramento e 2 días depois aparece unha comitiva regia de princesas que se establecen na planicie junto ao castelo e que queren ser recibidas pelo príncipe e eles dicen que non, até que as ven e dicen Deus santo, e fican completamente enamorados, absolutamente enamorados. E claro, aí ven o problema, ¿no? Que os 3 violan o juramento enamorándose, cando dicían que non iban a deixar entrar as portas, o sea, dentro das portas deles iban a deixar entrar o amor. E queren encubrir un a outro até que se enteran que os 3 están perdidamente enamorados e ya no poden leer ni unha página. Se acabó. É imposible leer ni unha página nese estado de enamoramento. E finalmente, pues, no inicio rejeitan as mulleres, mas finalmente se arrependen e van de joellos a elas e elas imponen unha penalización de 1 ano a cada uno facendo cousas terribles para purificarse. Para purificarse de qué? Para purificarse de que non se pode, isto que dice Shakespeare na súa obra, non se pode chegar ao coñecimento sin o amor. O sea, non se pode fechar as portas do corazón para tentar saber máis, coñecer máis. Todo o contrario. Do amor nace o coñecimento. E das boas obras nace o coñecimento, como dicen os textos místicos tibetanos. Entón, eles, en un acto de soberbia, de orgullo desmedido, pensaron que podían forzar ao amor. E non poden forzar. O amor é máis poderoso do que nada. E, en certo modo, nesta visado do eterno femenino, elas aparecen como reinas dos corazones. Elas son, estas 3, son reinas do corazón, porque a muller, como explica moito ben Shakespeare, é a encarnación do amor, é a cristalización do amor, é a expresión máis pura do que é o amor na natureza. Outra obra interesante para poder ver é Romeo e Julieta. Romeo e Julieta é, claro, o amor de almas gêmeas, mas o que pouco se dan conta é que a verdadeira heroína é Julieta, non é Romeo. Romeo, máis ben, é un pouco mutabilis, é un pouco descuidado, é un pouco adolescente. A que ela, que aparece como con 14, 15 anos, aparece con unha maturidade, con unha visao, con unha elegancia, con unha presencia de espírito e con unha capacidade de entrega total, absoluta. Entón, o amor como entrega total, é o símbolo, neste caso, da muller, do eterno femenino ou da dama, como aquela que, cando encarna o amor, ese amor se converte en entrega total a él. Claro, esa entrega total a él e varios elementos conflictivos, o facto de pertencer a familias enemigas de sempre, pues finalmente se produce unha serie de circunstancias e finalmente morren os dois. O sea, ou morre por un pouco por tolo, por non ter sabido esperar a Romeo e ver que realmente non estaba morta, e non esperar a carta que tiña enviado un frade, e bueno, finalmente morren os dois, e ese sacrificio do amor reconcilia as dúas familias.
Outra obra interesante é as The Merry Widows of Windsor, onde un dos personaxes máis coñecidos e terríveis da obra de Shakespeare, que é Falstaff, e humorísticos da obra de Shakespeare, que é Falstaff representa o dragón no ser humano. O sea, aquel que podía ter sido nobre, mas é vilao. Aquel que podía ter tido soños e ideais, traballar por eses soños e ideais, mas se dedica a comer, a fornicar e a jugar e a beber. O sea, é o dragón no ser humano, é o dragón preguizoso, ademais. O sea, non ten ni envisado, un envisado que non leva a ningún sitio. É unha personaxe terrible. Aparece varias veces, aparece en Enrique V, ya no final, na morte de él, aparece en Enrique IV, educando ao príncipe Harris, o futuro Enrique V, e aparece nesta obra de Merry Widows of Windsor, que non sei como se traduce en portugués, en español é As alegres comadres de Windsor, e é moito interesante porque o que elas facen é ele quere facer a corte a unha señora que ya está casada, mas de forma completamente vilá, indigna, vamos, como un dragón reptante. E entón elas se dan conta, ela e as amigas se dan conta e planifican toda unha serie de escenas, tesen unha serie de escenas moito humorísticas onde fica apaleado, existe a palabra apaleado, de paus, que recibe moitos paus, que recibe moitas pauladas e que, bueno, e fica como estúpido, mas finalmente, como unha comedia, finalmente facen as paces e finalmente o reciben de novo na sociedade, ya purificado por tantos golpes, e aí aparece o eterno femenino como a capacidade de o que sería astucia, tipo Penélope de Ulises, de la Odisea. O sea, astucia femenina, mas no bom sentido da palabra, a capacidade de urdir, a capacidade de tecer, a capacidade de crear situacións, a capacidade de conducir a cena até onde se debe conducir para que se chegue a onde se debe chegar. Ben, há moitos outros arquetipos femeninos, porque en cada obra depois geralmente aparecen 2 ou 3 personaxes femeninos moito importantes, mas na realidad todos eles son así como de leque, un leque de imaxes belísimas, de mensaxes profundísimos, de xogos de palabras, de ideas, de visuais esplendorosas, onde a alma humana se eleva e a vida adquire a súa dimensão máis sublime, máis exaltada, de máis alcance, como a luz dunha estrela. E avisado do eterno femenino, as imaxes do eterno femenino, as mulleres representadas en Shakespeare son verdaderos, moitas veces ideais, moitas veces modelos ou arquetipos, e outras veces elementos químicamente puros do que é a condición humana desde a perspectiva femenina. Vamos a ver entón, vamos a entrar agora en varias das personaxes que temos escollido para hoxe, que nos sirvan para ver esas paisaxes interiores psicológicos tan belos da obra de Shakespeare.